caldo que lo frita se lo compare. Un caldo que lo frita, compare. Un caldo que lo frita se lo compare. ¡Caldo! Xa dicía Castelao, non lle poñades a chatas a obra na mentras non se remata. O que pense que vai mal, que traballe en ela. Hai sitio para todos. Reenvía isto se apoias o galego. Eu heino de reenviar, pero xa vistes as estadísticas. Penoso, non temos moito que facer. Estivo ben mentras durou. Que narraso! 12 séculos de historia vai nos amolar unha estadística. Hai que mimar o galego como se mima unha flor. Non digas tonterías, Xoán, que valías para poeta. Vivimos no século XXI. Pois eu estou de acordo, Cacita de Castelao. Se nos xuntáramos todos para apoiar o galego, mellor nos iría. Tens razón, a nosa lingua é o que nos fai galegos. Vaya sexta botei, que deberes hai para mañá? Carme, pásame unha foto dos exercicios e que veñan ben feitos, eh? Ja, Lois, anda a saber as vir. Parece que os galegos estamos dormidos. No proxecto de Castelao non había sitio para os lagazáns. Venga, Lois, esperta, ti tamén faz falta neste proxecto. Todos e todas facemos falta. Se deixamos de escribir no móvil e nos xuntamos para facer algo de verdade polo galego, en vez de lamentarnos, actuemos. E a todo isto, todo o que supostamente fixo Castelao, de que serviu? Pois Castelao non só se preocupou pola literatura, senón por todos nós, intentando que defendésemos a nosa identidade e nos sentísemos orgullosos dela. Non es que sabe esta poesía, Nuros, Condal e Rosalía. Deixémonos de lerias e poñámonos mans á obra. Se Pontevedra é a provincia peor parada nas estatísticas, aquí estamos nós. Iso, como nos organizamos? Moveremos pedra a pedra, recorreremos a nosa terra para recorrer a nosa identidade. Subiremos paredes, cavaremos montañas. Iso, falarán galegos dos can. E teredes razón, Lo. Arrimaré eu tamén o ombreiro para ver se conseguimos cambiar isto. Agora sí, oh, todos e todas xuntas ímolo conseguir. Ningúna parede nos vai parar. Ninguna parede nos vai parar. Imos sacar adiante o galego. Será a nosa creación común. ¡Creación común!